Olivia e o espectáculo sobre xeo. Ata a próxima, son eu, Kiki o canguro, dicindo deica logo e lembra, porque camiñar cando podes saltar, e porque saltar cando podes choutar. Ata a próxima! Chouto, chouto, patada! Chouto, chouto, patada! Ia, mira! E para esta fin de semana, o espectáculo sobre xeo que non vas querer perder. Coa campioa de patinaxe, Sonia Spencer no papel principal de Cincenta sobre xeo. Comparte a maxia como un dos convidados afortunados ao ser escollido para patinar con Sonia Spencer. Patinaxe artística. Podemos ir ao espectáculo de xeo, por favor? Por favor, dobre. É que... Por favor, triplo. Triplo? Vale, nese caso. Regra número 48. Cando queres algunha cousa moito, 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 axúdache usar un por favor triplo. Vale, afortunadamente, teño billetes para a familia toda. Grazas, grazas, grazas. Os meus patins. Teño que practicar. Grazas, mamá, pero podes dar a miña entrada a Perry. Os cans encántalles a patinaxe. Ves? Vale, Olivia, xa podes abrir a mangueira. Asegúrate de que a auga caia xusto aquí. Amodiño, Vale, Julian. Funciona. De manterse este frío, mañá a auga converterase en xeo. E eu practicarei na miña propia pista de xeo. Vaites! A nosa propia pista de xeo. Pensaba que non che gustaba a patinaxe. Non a patinaxe de princesas. A min gustame o hockey. É sólido, está ben. Bo traballo, Olivia. Agora te de cuidado. Queres ser gardameta, papá? Que tal se miro como xogades? Falo moi ben, Ian. Papá, axúdasme a practicar pro espectáculo. Ai, meu carameliño, eu non che son o mellor patinador. Todo o que tens que facer é isto. A gañadora afortunada é Olivia! Iso podo facelo. E por primeira vez co seu solo en Cincenta sobre xeo, unha demostración única da inigualable e grande Olivia! Vas facer un solo? Hola, Francine. En Cincenta sobre xeo? Sí, espero ser escollida para patinar con Sonia Spencer. Pero ninguén podía ser escollido. Supoño, pero... Eu podería ser escollida. Se non me escollen a min primeiro. Podo practicar eu tamén. Vale, logo. Sí! Estou desmarcado, Harold. Pasa, pasa. Oh, anotaches. Anotei. Que tal o fago? Pois, un moi bo xiro, unha parada xenial e unha non caída moi boa. Esa parte é fácil. Non é para min. Vouche ensinar a patinar sen caer. A min gústame non patinar para non caer. Vouche axudar. Ai, vale. Ves que fácil é, Julian? Que caio! Ai, que caio, que caio! Adiante. Podes contar co parachoques, Olivia. Ves? Estás patinando. Ben! Oi. Perry, non! Ai, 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 ai. E aínda estás en pé. Agarra, Olivia! Ei, o parachoques funciona. Nenos, teño malas noticias. Acabo de escoitar na radio que se cancelou o espectáculo. Non hai Cincenta sobre xeo. Pero por que? Cancelouse porque Sonia Spencer está enferma. Sonia Spencer, maliña. Ai, non. Hola, Sonia. Son eu, Olivia. Sinto moito que non esteas ben.
Eche só un resfriado de nada. Achis! Pero non podo patinar. O espectáculo cancelouse. Eu podo patinar? Poderías patinar no meu lugar, por favor? Vaya, creo que non... Por favor, Triplo. Nese caso, debo facelo. Toma, mereces isto, Olivia. Ajá! Podemos ter a nosa propia cincenta sobre xeo. Como, Olivia? Non somos patinadoras. Eu aínda levo parachoques. Practicaremos todo o día. E, ademais, o espectáculo debe continuar. Otto, Óscar, quero dicir, medio irmáns de Cincenta. Preparados? Acción! É o príncipe. E un zapato de cristal é meu. A verdade é que é de plástico. Peña! Onde está? Onde está o meu cocheiro? Ai! Olivia, podo ter un parachoques? Prepárate, Harold! Cólleme, cólleme! Ai, non! Ai! Ben, estamos progresando. Unha vez máis. Axuda. E agora, pro segundo acto da nosa actuación de Cincenta sobre xeo, a fada madriña tiña dúas cousas que facer antes do baile. E agora convértote no cocheiro de Cincenta. Grazas, pero eu non conduzo. Despois, a fada madriña converte unha simple cabaza nunha carruaxe maravillosa. Polo que Cincenta finalmente está preparada. É un principiño cun botipiño e patina que non vexas. Encantador. Ahora, señor. É medianoite. Pois teño que deixarte o meu patín. É medianoite. Vou atopar a quen lle pertence isto chamado patín de cristal, aínda que me leva a vida inteira. Proba comigo, proba comigo. Proba comigo, proba comigo. Vala a topar, príncipe encantador. Ela é a mellor patinadora de todo o reino. Mesmo mellor que a min. Ti buscabas na min, esta son cheu, toda cheiña de parches. Entrarame no pé, ti xa o verás, cando no meu pé encaixe. Lixeiro e suave, ben elegante, o pé do noso gran amor. Que bonito é ser Cincenta, é o mellor, ser Cincenta é o que eu quero. Moi ben! Bravo! Sí! Bravo! Moi ben! Excelente! Bravo! Moi ben! Moi bo espectáculo! Estes pícaros estivo xenial! Cincenta sobre xeo foi cancelada, pero outro espectáculo no xeo veu a cidade grazas a unha patinadora noviña e determinada chamada Olivia. Organizou un espectáculo nunha pista de patinaxe no seu propio xardín e mesmo fixo o papel de Cincenta. Olivia estivo excelsa sobre o xeo. Ten lindos soños. Que significa excelsa? Significa que patinaches como a unha princesa. Boas noites, Olivia. Boas noites, papá. Excelsa sobre o xeo.